A ninguén lle escapa que este ano 2020 chegou como un terremoto a banear todo o que críamos estático. Todo no que aínda, sendo moi imperfecto, podíamos atopar a seguridade que dá o malo coñecido. O colectivo LGBT+, como grupo especialmente precarizado, seguía a sufrir as consecuencias da crise de 2008. E esta nova crise non fixo máis que reforzar a nosa exclusión do mercado laboral. Xunto con isto, a volta á casa familiar e o confinamento supuxo para moitas volver a esconderse. Fingirse que non somos sen un respiro. Compañeras que aproveitaron a situación para falar coas súas familias esperando apoio acabaron na rúa no medio dunha pandemia sen precedentes neste século. A militarización das rúas e o discurso bélico asimilado por parte da veciñanza incrementaron a vixilancia no espazo público a uns niveis altísimos, a cal sempre repercute en maior violencia policial contra as persoas pertencentes a colectivos minorizados. Así, presentar unha expresión de xénero non normativa ou ter unha cor de pel non branca é suficiente para ser interrogada polos motivos de estar na rúa senón directamente violentada, como ocorreu no caso da muller trans acosada pola policía en Benidorm. As consecuencias que xa está a ter a nova crise social están a ser gravísimas para todos os colectivos oprimidos, e se non actuamos só irán a peor. Precisamos medidas para garantir a nosa supervivencia en dignidade, medidas como unha renda básica universal, políticas que favorezan a integración no mercado laboral e protección contra os despedimentos. Medidas como a gratuidade total dos estudos ou a movilización de vivenda baleira mediante alugueiro social. Sumado ao COVID, este ano 2020 tamén está a reabrir debates que creíamos xa superados, volvendo a normalizarse discursos abertamente transfóbicos que son reproducidos por igual por grupos de ultradereita como a Plataforma Actioir e por persoas e partidos supostamente de esquerdas. Hai apenas 3 anos, a aparición dun autobús co lema «Los niños tienen pene, las niñas tienen vulva» levantaba un grande clamor social e movilizacións en todo o Estado. Hoxe vemos que referentes feministas, autoras do renome de J.K. Rowling e incluso a vicepresidenta do Goberno de España, Carmen Calvo, reproducen este mesmo discurso sen despeinarse. As persoas LGBT non somos unha teoría, non somos unha trampa neoliberal nin un complot do capitalismo para acabar cos dereitos das mulleres. Somos persoas, temos dereitos e imos loitar para que se nos recoñezan. Nin as persoas non binarias, nin o resto das compañeras trans estamos enfermas, e por iso exiximos a completa despatoloxización. No contexto legal, esta despatoloxización ten un nome, a autodeterminación do sexo rexistrado. Non imos consentir que se continúe a medicalizar os nosos corpos nin a poñer en tela de xoito o noso raciocínio. Que no ano 2020 se nos obrigue a ser esterilizadas, sexa mediante 2 anos de hormonación ou mediante cirurxía para que se nos recoñeza o dereito á ciudadanía, é un acto criminal do que calquera oposición á nova lei trans despatologizadora é cómplice. Dicía Gramsci que mentras o mundo vello morre e o novo tarda en nacer, nese claroscuro xorden os monstros. Sen dúbida, este ano, que chegou para mudalo todo, está situado nese claroscuro, mas xa comezan a brillar as luces dun mundo novo que está a nacer. Este último mes estalou unha revolta da comunidade negra dos Estados Unidos. Unha revolta e loita que as persoas racistas quixeran invisibilizar e calar durante anos. Mais ben séculos, porque a escravitude que se aboliu en 1865 e logo a segregación 100 anos despois, en 1965, chega a ter repercusións na sociedade actual. De xeito semellante, ocorreu coas revoltas do Stonewall en 1969, esta revolta estendeuse como un incendio en terra seca por todo o mundo, en solidaridade coas víctimas do racismo, contra a discriminación e denunciando o racismo propio que está presente en todos os países do Occidente na mesma medida que nos Estados Unidos. Porque estamos cansas, fartas e avergoñadas de tanta violencia e invisibilidade contra a comunidade negra, contra colectivos racializados, contra as comunidades que estamos minorizadas, contra calquera persoa que non cae dentro das normas cis heteropatriarcado branco. Exiximos cambios e berramos todas xuntas contra este sistema fascista. Hoxe, un ano máis, tomamos as rúas, porque estamos orgullosos de ser quen somos, na nosa historia e do noso legado. Loitamos por nós e polas que virán detrás, e se ben podemos por máscaras para proteger os demais, o que non imos permitir é que nos amordacen. Queremos vivir tranquilas, queremos ir á rúa, ir a bares, facer trámites sen medo. Queremos ser nós en todo o mundo, non entrevista de emprego cando visitamos a familia. Queremos ter as mesmas oportunidades que calquera outra persoa. Queremos que se nos respeite sempre. Queremos non nos ter que manifestar e perexar cada milímetro que tentamos avanzar.
Queremos despreocuparnos sen que nos rouben dereitos que criamos asegurados. Queremos que o orgullo poida ser unha festa porque xa non nos quede nada que reivindicar.